Y el señor Fajardo puede hacerla en 8 minutos. Muy buenas tardes, bienvenida a la comisión. Bueno, esta es una pregunta que tiene un contenido evidentemente técnico y que tiene que ver con una preocupación profunda que está en el conjunto de sectores que viven do mar y que en los últimos tiempos, luego de que existan estudios, no solo de la Universidad de Vigo, sino de un montón de entidades del conjunto de Europa e incluso una iniciativa de la Unión Europea que cuenta con una chega de 550.000 euros del Estado español para iniciar estudios en el sentido de articular qué medidas se pueden utilizar para monitorizar el impacto de los microplásticos en el medio marino, pero también medidas de extracción y de cómo se puede evitar el impacto que esto supone. La pregunta que nos trasladamos es si desde el Gobierno galego se está haciendo algún tipo de trabajo concreto sobre esta situación, habida cuenta de que los estudios técnicos detectan dos cuestiones. A primeira é que é unha evidencia que non se pode negar a súa existencia e o impacto que ten tanto sobre a biomasa como sobre os fondos e sobre os organismos que nelas viven, pero sobre todo tamén que este impacto é maior en augas como poden ser as que temos nas nosas rías debido pois, a circunstancias específicas que non teñen nada que ver coas augas de mar aberto onde xa se ten demostrado a súa existencia, non? Todos estes microplásticos que teñen varios perigos, o primeiro é como afectan de unha forma moi clara os elementos químicos que teñen aparte pola súa coloración e demais, tamén en canto a cando son inxeridos polos organismos e como se acumulan en estes organismos e, polo tanto, influyen tanto na súa perspectiva de vida como na contaminación deles mesmos e das cadenas das que forman parte. Non? Por tanto, é un risco certo, é un risco certamente tamén invisible, o cual o fai perigoso, porque aquelas cousas que son invisibles desde o punto de vista da contaminación, ás veces son máis perigosas, ou casi sempre son máis perigosas que as outras, que ten unha afectación sobre os organismos e sobre aqueles que consumen esos organismos, e que, por tanto, é un risco real que, dende logo, merece atención por parte do Goberno e o que queremos saber é que se está facendo neste sentido. Sobre todo tamén porque o que é a aportación de microplásticos ao noso medio mariño ven por todas as vías e tamén por uns medios de depuración que non teñen contemplado este tipo de sustancias e que, dende logo, nas depuradoras que existen no noso país, pois estas sustancias non son separadas da contaminación e, por tanto, se verten directamente sempre ao noso medio mariño. Por esa cuestión, nos facemos unha pregunta moi clara ao respecto de que medidas se van a adoptar, que estudios se están facendo e se dende a Consellería se teñen iniciado algún protocolo, alguna acción concreta, non para erradicar, porque sabemos que a situación de erradicación é imposible aquí en todo o mundo, pero sí para minimizar o seu impacto, para saber cal é a situación das nosas rías ao respecto deste tipo de contaminación e, sobre todo, de que medidas para proceder, na medida do posible, a extracción daquelas partes que podan ser posibles no noso medio mariño. Máis nada, moitas gracias. Muchísimas gracias, señor Fajardo. Pues el señor Salgado, yo voy a contestar. Gracias. No mundo, as típicas características que os fan tan útiles, flexibilidade e durabilidade, fan que os plásticos desechados ao medio ambiente podan persistir longos períodos de tempo. Como vostede ben di na pregunta, o 83% da basura mariña son plásticos, e canto maior sexa a fragmentación dos desechos plásticos, maior será a abundancia dos microplásticos nos hábitats mariños. Os microplásticos son os fragmentos inferiores a 5 mm de diámetro, formados ben por polímetros sintéticos, como os esfoliantes dos cosméticos, ou por partículas derivadas da fragmentación